Actualidade semanal en 140 segundos. Facenda. Alberto Núñez Feijóo asegurou que as contas para 2020 perigan e que se incumprirá o déficit se Pedro Sánchez continúa colapsando as facendas autonómicas. Teño aquí unha carta que vou a remitir ao presidente do Goberno, pedíndolle en primeiro lugar que reconsidere ese bloqueo descabellado á sanidade, aos servizos sociais, a dependencia e a educación de todas as comunidades autónomas. Segundo, axuntándolle un informe dos letrados da comunidade autónoma. E terceiro, axuntándolle unha proposta de Real Decreto Lei para aprobar a próxima semana no Congreso dos Deputados. Actualidade. A Xunta e a Fundación Amancio Ortega colaborarán para poñer en marcha 7 novos centros públicos de atención integral ás persoas maiores nas principais cidades de Galicia. La implicación de la Fundación Amancio Ortega para construir a su cargo, para equipar en su totalidad y para hacer una entrega llave en mano de las 7 residencias más grandes que nunca ha construido la comunidad autónoma, es una muestra más de una vocación altruista que late en el seno de la sociedad gallega e tamén será unha garantía de calidade porque estarán integrados na rede pública da Xunta de Galicia e ofrecerán unha atención asistencial con vocación de excelencia. Por outra banda, Galicia desenvolverá 17 proxectos piloto que permitirán ser unha das primeiras rexións europeas en dispoñer dos servizos avanzados do 5G. La trayectoria de Galicia demuestra su empeño por estar conectada. Y se trata de un reto que llevamos años acometiendo y que nos permite hoy en día ser la tercera comunidad autónoma con mejor cobertura 4G y el 98% de la población gallega tener acceso a Internet a través de redes fijas. Consello. Así mesmo, a Xunta aprobou o plan de albergues dos Camiños de Santiago ata o ano 2021, dotado con 7 millóns de euros. Mellorar a rede pública de albergues do Camiño de Santiago, un total de 70 albergues, e construir 8 albergues entre o ano 2019, 20 e 21 en Galicia.